O cheiro a fritanga. Ese creo que é o peor de todos. E despois o cheiro de tabaco tamén queda moito tempo na roupa. O cheiro de vómito. Dame moito noxo, non podo con el. Home, os que son así moi fortes, a veces de algunha comida. Eu creo que o cheiro me dá. Cando lavas algo e olvidas de que tes na lavadora, dices, bueno, pues teño que volver a lavalo porque cheira mogollón me dá. Encima en los pisos aquí en Santiago, cerrados y con la humedad, huele muchísimo. Flis flis de supermercado, auga, suavizante, deterxente, frotar. Collo a americana, por exemplo, flis, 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 aireando e listo. Por moito que aires non queda ben. Un centrifugado e listo. Y también hay productos desinfectantes que se pueden meter en lavadoras. Pastillas que ven con pechadas con uns plásticos e débense de disolver dentro. Sí, en quente sai mellor. Eu lavo a man para algún tipo de manchas. Eu uso xabón do que facía a miña abuela, que tamén sale mellor as manchas. Queda a roupa, xa che digo, a veces a cheiros e tal, e dá gusto, Aí xa ven diferentes tipos de cheiros e tamén diferentes xeitos de eliminalos. Por exemplo, Isa, as cociñas de leña, que moitas casas galegas estarían estes días a pleno rendemento. Como sacamos o cheiro a fume? Ese cheiro a fume que nos queda, verdade? Pois mirade, traemos un truco, nada visto, pero antigo, A ver. Pois se temos a prenda, con ese cheiro que se impregnou, pois aí está, do rachón, da cociña, dese fume, que despois costa de dar, ás veces lávalo, e bueno, tamén se lle das un lavadiño corto, ainda non che marchou con ese cheiro. Pois mirade, metémolo nunha bolsa, así destas que cerran así como as bolsas do envasado baleiro, Sí. ou senón unha bolsa do lixo normal, que teñen o autocierre. Ti métela a túa prendiña dentro, que non fai moito ruido, e poñémoslle un cunco con bicarbonato. Mirade, temos aquí o bicarbonato, absorbe a humidade, si un cunco máis piqueniño, vaya, ou así como este aberto, é importante, é un pouquiño de Carbón? carbón. Carbón. Do que facemos da grayola, do que facemos o churrasco. Ajá. Tamén un pouquiño de carbón. Pechamos a bolsiña e deixámola así 24 horas. Así, isto vai absorber o cheiro todo ese a fume. Entre o bicarbonato e o carbón. Encántame este Mantémolo. truco. E despois polo a lavar na lavadora normal como a sempre. A ver, se tes moita presa e é unha prenda que queres poñer, controla. E despois de 24 horas xa verás, ao mellor xa lle marchou todo ese cheiro máis forte, podela volver a poñer sen problema. Isto está moi ben Fantástico. tamén pas chaquetas, sobre todo, non? Para esas Vale. prendas de abrigo que non se poden lavar tan a miúdo como a outra, pois aí tendes trucazo. Trucazo, aí metemos a prenda con bicarbonato, carbón, o baleiro 24 E o baleiro, horas. claro, aí cerradiño, é como Moi está ben. cerrada a prenda, entendes? Entón, o bicarbonato absorbe esa humidade, ese E Isa, cheiro. o cheiro a fritanga, que facemos con el? Ese que non me gusta a mí nada tampouco, que hai veces que entras nalgún local ou nalgúnha casa e saes dali que, Dios mío, xa se sabe de onde veño. Pois temos aquí un preparado que este é, mirade, unha parte de auga por 3 de vinagre. O famoso Vale. vinagre de limpeza que usamos aquí sempre, que xa vos Sí. compartimos máis veces. Unha de auga, 3 de vinagre, témolo aquí, e unhas gotiñas de zume de limón. Puxémolo aquí, pois, media culleradiña, máis ou menos aquí, axitamos ben e pasámoslo á prenda. Así, tamén pulverizamos pola prenda e ides ver que neutraliza os cheiros. Isto, claro, non se trata, a ver, non nos elimina, neutralizos, que é do que se trata. Porque ás veces na casa, neste tempo de inverno, aí está que fai este frío, non ventilamos como debéramos, Claro. entón todos eses cheiros quedan aí retidos, porque sobre todo a humidade é o que fai que a bacteria, sabes, perdure máis na casa, nos tecidos. Isa, falando de humidade, Sí. como facemos co cheiro a humidade da roupa, que non podemos máis tamén estes días? O da humidade teme ese, a mí non me gusta nada ese cheiro, sobre todo porque, sí, claro, non che seca ben a roupa, verdad? Despois queda ali no sí. tendal e ti recolle, Sí. e ainda dis, que feo, porque botou 4 días para secar. O pixama, por exemplo, que me dá moita rabia, Sí, que e logo as toallas, como, igual, que despois que hasta Sí, che queda na sí, pel, sí, verdad? sí, sí, Ese cheiro a humidade, ben. Arremollo, barreño con auga, un vasiño de vinagre e unha par de culleradas de bicarbonato e deixámolo aquí a remollo, un pouquiño, 4 Vale. horas, 6 horas, antes de poñelo a lavar na lavadora. Se tes máis presa, a min esta tamén me gusta poñela a prenda na ducha, co vapor da ducha, eses 20 ou 30 minutiños tamén, que tamén vai ben para este cheiro da fritanga. Se te duchas, no momento da ducha, pola percha contigo dentro, e con ese vapor quentiño da ducha xa neutraliza moitos cheiros. moi ben. E este cheiro, a humidade, así, en remollo antes de lavar. Se non, despois temos o preparado tamén de auga con vinagre,
é unha culleradiña de bicarbonato, sino limón, Pensade que sería auga, vinagre e unha puntiña de bicarbonato, axitámolo ben e poñémoslo á prenda tamén. Iso vai nos neutralizar moito ese cheiro de humidade. Que maravilla, Isa. E cos armarios, que outro tema tamén moi recurrente. Eses armarios que tardas en abrir e cando faz hai un cheiro desagradable. Sí, totalmente. Pois mirade, o pai trae-vos 3 opcións. Funcionan as 3, a que vos queirades. Aquí temos un cunquiño con bicarbonato, outro con sal gruesa e outro con arroz. Podes poñer o que queiras porque estes 3 produtos son absorbentes de humidade. Así, e podelo poñer así abertiño. Sabes que fai moita xente tamén que nun tupper destes de plástico reciclado, poslle a tapa e perfórala. Fai uns buratiños cun coitelo mesmo e deixa a sal grosa así no medio ou arroz dentro, vaya, ou bicarbonato. Calquera destes trucos nunha esquiniña do armario absorbe ese cheiro de humidade tamén. Anda. Ou se non, diredes que vai facer almorzar con cacho de pan duro. Isto é un trucazo super antigo tamén, non sei se algunha vez Pero pan duro pro armario. Po armario, colles así un cachiño de pan e deixalo metido dentro do armario. E tamén deixalo así dun día pa outro, xa verás, o pan vai absorber toda esa humidade do armario. Anda. E despois xa tiras con el, claro. Que bo. Igual que con cada un destes, Cada un destes, cando pasa o tempo, o bicarbonato, a sal ou o arroz, ao mellor isto botache un mes, 2 meses, e despois telo que ir cambiando, Cámbialo cun quiño ese, se o tes no tupper, valéiralo e polo. Como estes que hai a mercar. Que hai estes cacharriños xa así que teñen sílice, así, ou, sabedes, esas como pedriñas de sílice que absorben a humidade, telas que cambiar, claro, tamén, pois isto igual é un truco caseiro, sen mercar nada. E o que metemos nos armarios, é que estaba vendo aí ese bolso, sí. e tamén digo, vou aproveitar para preguntarlle a Isa, eses bolsos de pel, que tamén van collendo como un cheiro propio. Sí, total. E ás veces incluso ou motas, verdade? Así ou motiñas de... Eu, mirade, trouxen aquí un de ante, porque é o máis complicado que faz tamén para limpar así a pel, o ante. Eu o primeiro que fago é cun cepilliño limpo así, sabes? Pásolle para levantarlle o pelo ante, ou a mellor para quitarlle esa humidade. E despois poñemos, serviríanos o café moído así nunha bolsiña, vale, uns grans, bueno, así un pouquiño de café, metémolo nunha bolsiña e metémoslo dentro, para que absorbe eses cheiros tamén, metémoslo dentro, cunha folliña de papel de periódico, mirade, vedes xa o xornal, vedes, así... Así, o traballo dos xornalistas, así remata. Bueno, pero é útil, utilízase, mira, además está reciclado. Que sí, amiga. Vémolo. E despois metémolo dentro do bolso, así, co saquiño do café moído, vedes? E vai absorber eses malos cheiros e deixámolo así un pouquiño. Sí, de feito, fixadevos, eu os bolsos xa os teño guardados con papel de xornal, así, enrugado dentro. Non che perden a forma tamén, manteñen a forma, axudos, e despois a eses cheiros. Entón, colles sempre un bolsiño sin eses cheiros. Que maravilla. Pois, se che parece, Isa, rematamos cos zapatos. Cos zapatos tamén. Os zapatos, se temos que ir ao sitio quitalos, o sempre dá así como moita vergonza. Que podemos facer, Isa? Que podemos? O primeiro, mirade, se hai un olor persistente, hai un cheiro persistente, a min gustame moito tamén poñerlle o bicarbonato, espolvorear o bicarbonato e deixarllo dun día para outro. O día seguinte, sacudo e cepillo ben. Sacudo e cepillo ben o bicarbonato e xa absorbiu esos cheiros. Outro, moi rápido, cun algodón desmaquillante e cun alcohol. Aquí temos alcohol. O alcohol vai se evaporar e poñémoslle así uns pouquiños algodóns tamén así. Así como na parte do talón? Claro, repartidos, así pola planta, sabes? Ti botas de alcohol que se vai evaporar e polo así polo zapatiño, polas beiras, e isto vai absorber ese cheiro. Anda. Aquí son 2 por 1. Totalmente, Ou bicarbonato e seca e despois sacúdelo e xa absorbiu ese cheiro, ou así os algodonciños co alcohol tamén, todo de arredor. E sobre todo, claro, calquera destas cousas eu sempre digo, se o cheiro persiste, hai que mirar un pouquiño, porque entón a mellor o problema xa é de humidade na casa, desas condensacións, sabes, xa é diferente. Aquí tratamos de neutralizalos. Esa aquí no termómetro nos tes falado, Isa, de que en canto vexamos hai un pouco de mofo na casa, se nos explicaches aquí como limpalo inmediatamente.